O tempo segue a correr, pero hai cousas que non cambian. A calidade e a distinción nos detalles permanece. Elixe entre a nosa ampla e exclusiva selección. As mellores marcas en reloxos e a xoia que buscas para sorprender está moi preto. O deseño e a garantía atoparalos en Ángel. A túa xoiería reloxería de confianza. Este martes, un pleno extraordinario aprobaba a conta do Concello de Chantada co único apoio do grupo de goberno, a abstención dos populares e o voto en contra dos socialistas e de por Chantada. A conta do 2014, inda que parezca que se este falando ahora do 2014, cando xa está o 2015 moi avanzado, parece unha contradición, pero non é así, porque entre que se cerra pois, o ejercicio, neste caso, insisto, 2014, se fan todo tipo de de cierres eh, todo, bueno, pois pues, trasladase un pouco no tempo. Indudablemente no mes de junio, xulio podíamos haber feito, pero bueno, tampouco ten tanta prisa e o que hai que comunicar antes de o eh, o 1 de outubro ao Consello de Contas eh, o cierre do ano anterior, entonces vamos perfectamente en plazo. O alcalde Manuel Lorenzo Varela resumiu dende a súa labor de goberno os resultados desta conta moi por encima podría dicir que arroxou un remanente de tesorería de 400, non chegos 450.000 euros, que gracias a un cierre que se fixo no 2014, gracias a unha amortización voluntaria que se fixo no 2014 de 400 e pico mil, rebaixamos a débeda do Concello a un 65 e pouco por cento, porque nos queríamos facer ese tipo de cuestións para podernos salir do plan de axuste, que eu penso que estamos moi perto de salir do plan de axuste e é unha cuestión ineludible baixar do 75% de débeda. Se si estamos no 65%, indudablemente, bueno, pois pues, cumprimos xa con esa tesitura tamén. Cerrar dos exercicios seguidos con mmm, con remanente de tesorería positivo e agora nestas circunstancias pois pues, podemos estar falando xa de que parte ou casi todo o remanente de tesorería positivo mmm, que nos den os sucesivos presupostos que podamos destinar a inversión, que hasta ahora tiñemos que estalos destinando a amortización. ¿no? Varela salientou que os ingresos extraordinarios están condicionados polo plan de ajuste vixente e deben destinarse á débeda. Neste momento o Concello de Chantada pues, está con unha deuda viva en torno aos 3 millóns. A medida que antes se falaba ali de outra eh, de cuestión, pero que non se entende. Ás veces, eu onte preferín non contestar a cousas a que, que escoitalas e dache ás veces pena e tristeza, non? porque hai que estar un pouco máis enterados das cousas. Non? E non se pode dicir que o ayuntamiento ten 4 millóns e pico de deuda cando non é verdad. O que se vixe unha operación de tesorería para ter liquidez, e esa deuda de 600 ou 650 mil que se pediron anticipadamente para o que se recauda agora a final de ano, hai que devolverlo antes do 31 de setembro ou de, de diciembre, perdón entón, eso non é deuda viva é un anticipo de tesorería insisto, con cargo ao presuposto do ano anterior e a recaudación non? O rexedor Xantadino amosa ese optimista e anuncia que a reducción dos xuros permitirá algo de aforro. A partir do 31 de marzo que xa temos a comunicación do Ministerio tamén para mm, pagar un tipo de interés que é do 1,31 en vez de estar pagando 4,08 que mm, vai nos a permitir tamén aforrar unha cuantía importante en intereses e dai que se si queremos seguir amortizando mm, dunha atacada pois, pues, 400, 500 mil euros por ano bueno, pois, 3, 4 estaríamos prácticamente sin débeda ninguna e cunha capacidade de investimento propio do Concello de, estaría en torno a un millón, dos millóns de euros ao ano. A oposición de Porxantada criticou duramente o pouco gasto social que revelan estas contas, pero dende o goberno de Inta defenderon os números elemente nos ahora permiten a nos a nosa mayoría bueno, pues, quitar estas cousas para adiante e non darlles moito debate, porque insiste que ás veces non dice, posta contestar e terías que estar, bueno, por pues, facendo cátedra, non e non é eso o caso. Bueno, pues, todos os concelleiros saben que poden vir aquí consultar documentación e cando haxa algunha dúbida, tanto os funcionarios como eu, sempre cando sepa, estou aquí para explicarlles o que eu boamente podo, non? eu sinto por exemplo moi responsable a actitud dos dous concelleiros do PP que non participaron do presuposto nin do, das contas do 2014 e nin votan a favor nin en contra, as teñense porque non participaron, de lo entendo, non, non entendo a parte uh, probablemente uh, a a a votación, pues, por exemplo, de a, portavoz do PSOE, porque ela sí que participou para ben ou para mal, pero, bueno, entendo que, bueno, pues, tomou a decisión de votar en contra e non pasa nada. Os outros dous concelleros, pues, tampouco participaron eh, na conta ni no presuposto do 2014, e o concelleiro de Porchantada, pues, menos. Pero, bueno, pues, concretamente, o concelleiro de Chantada estuvo facendo unha explicación que empezou nos anos 90 e pico, é que non ten sentido, eu non o cortei porque non me gusta, a mí gusta me deixar falar a xente que, que diga, bueno, pues libremente o que queira, non? Pero estamos falando da conta do 2014, indudablemente hai que ceñirse un pouco a iso, non empezar con outras mmm, con outras cousas que a mí non me importa que se fale delas, que se fale na rúa, na, na, pero nun pleno hai que lle dar un pouco de máis seriedade. Tuermos unha comisión que é a Comisión Especial de Contas, que hai que tela todos os anos, que se expón ao público e que non tuvo ninguna reclamación nin por parte de ningún grupo político nin por parte de ningún ciudadano,